Obradoiro acadou ante o Andorra a segunda vitoria consecutiva, a cuarta da temporada. Foi un partido trepidante que se resolveu nos últimos intres. Quedaban 12 segundos e 8 décimas. Balón para os santiagueses. A táboa de Moncho Fernández deseñou a xogada gañadora para Sterapovic. Esgotou case todo o tempo e finalizou cunha bandeixa tras penetración. Xusto que non quería o adestrador do Andorra, Ivón Navarro. Sobre todo que non nos metiese unha bandeja. E menos de Sterapovic a la mano derecha. Pois, bandeja a la mano derecha de Sterapovic. Pero para chegar a ese final agónico, o Obradoiro tivo que remar moito, que remontar varias veces. O Andorra colleu 12 puntos de vantaxe nada máis comezar o choque. Un tempo morto de Moncho Fernández e as triplas de Magui puxeron o 19-24 ao final do primeiro cuarto. O tirador do Obradoiro levaba dúas triplas das últimas 20 lanzadas. Ante o Andorra recuperou sensacións, 6 de 11, 55% de acerto. Repetiuse historia no segundo e no terceiro cuarto. Os santiagueses entraron no derradeiro parcial 4 abaixo. Sterapovic igualou a 71 a algo máis de 2 minutos e medio pro final. O Andorra, Massenat, fallou 2 tiros libres, pero apañou 2 rebotes ofensivos nesa xogada. E Diagne acabou fallando o lanzamento. Os árbitros consultaron o instant replay. Decidiron que non había falta e balón pro Obradoiro. E aí, a menos de 12 segundos, Sterapovic meteu a canastra gañadora e Kravic puxolle un tapón a Jelinek cando tentaba unha tripla á desesperada. Le dice a Obradoiro polo cuarto triunfo da temporada e le dice tamén polo regreso de Llobet. Volveu como rival, pero no Sar sempre o considerarán un obradoirista máis. O Obradoiro está na liña da salvación. En cada victoria un protagonista diferente. Esta vez Sterapovic meteu a canastra que alporizou o Sar. Próxima estación do Obradoiro, Valencia, onde nunca gañou. Na acción que decidiu o partido saiu da pizarra, pero Moncho Fernández puxo un valor a execución. El mérito, 120% para Chris Sterapovic por unha finalización moi difícil. Sterapovic anotou a canastra gañadora a menos de 2 segundos pro final. Kravic meteulle un tapón a Jelinek, destacado nas mellores xogadas da xornada, e a euforia desatouse no Sar. Emoción ata o último suspiro para selar a segunda victoria consecutiva, a cuarta da temporada que sitúa Obradoiro 2 postos por riba do descenso, que seguen ocupando Betis e Manresa.